Máis de 5.000 persoas poden disfrutar das carreiras dentro das gradas, pero moi poucas coñecen a posta en marcha dunha proba de autocross. Acompañádeme e veremos o que hai detrás. Santos, Estamos no circuito José Ramón Losada, lugar onde a Peña Autocross Arteixo leva a cabo, entre outras, 2 probas do Campeonato Galego e unha do Campeonato de España. Todo comeza fora das instalacións do circuito, nas oficinas da Peña Autocross Arteixo. 2 meses antes de cada proba, a directiva reúnese para comentar regulamento, inscripcións, patrocinios e todo relacionado ca carreira. Sou Marco Ramos, son o secretario do clube, a preparar o reglamento da proba. Damos a Federación Galega ou a Española según corresponda. E semanas previas ou días previos á carreira, nada, ir controlando a recepción das inscripcións, que estean todos os datos correctos, e elaborar unha lista de inscritos. O Campeonato Galego, por exemplo, no autocross, o miércoles previo á carreira, cerra o plazo de inscripción. Cambio no Campeonato de España temos 2 plazos, un xusto 15 días antes da proba e despois o lunes antes da carreira, o definitivo cierre, e a partir de aí é cando se elabora a lista definitiva de inscritos. A seguinte fase no traballo xa é o día da carreira, pois nas verificacións administrativas, comprobar que todos esos datos sean realmente os correctos nas follas de inscripción. Co proceso administrativo en marcha, no circuito trabállase duro para deixalo en perfectas condicións. Todo para proporcionarlle a público e pilotos a máxima seguridade e espectáculo. Bueno, pois antes dunha carreira, o primeiro que se fai é un mantenimiento de gradas, limpiar baños, cortar a erva, parte da arboleda, mirar que todos os registros no circuito estén limpios. Contamos ca colaboración do Ayuntamento para co tema da jardinería. Despois, todo é unha cousa de facer entre varias personas. Este é o meu lugar de traballo durante unha carreira, en torno á cronometraxe e a secretaría para estar constantemente en contacto. Pero o Departamento de Prensa e Comunicación da Peña Autocross Arteixo inclúe moito máis que eso. Unha das miñas funcións principales é conseguir que a información chegue á maior cantidad de medios posible. Isto estructúrase basicamente no traballo que se fai antes da carreira e o traballo que se fai durante unha carreira. Sobre un mes antes empezanse a mandar comunicados de prensa informando sobre a fecha da carreira, deixando os enlaces para comprobar o reglamento da proba e a folla de inscripción, e nas semanas seguintes trátase de ir actualizando a información, algunha participación destacada ou tal por redes sociales, ir quentando ambiente, subindo fotos e vídeos de carreiras anteriores. O máis importante non é comunicar, quizás, sino intentar motivar a xente, intentar que a xente vexa o que hai detrás dunha carreira, a ilusión ca que montamos todo, o contentos que marchamos para casa cando todo sale ben. Si, realmente o que se trata desde comunicación e prensa é de que o público este enterado absolutamente de todo, igual que a organización, estamos ao mismo nivel. A mí realmente gústame que ao salir daqui a xente fale ben da Peña, que se sepa que o traballo está ben feito e que nos esforzamos por mellorar en cada carreira. Tras a publicación da lista oficial de inscritos, chega o fin de semana da carreira. O primeiro paso son as verificacións técnicas e administrativas, onde se comproba que documentación e medidas de seguridade están en orden. A carreira remata cando os coches entran en parque cerrado, onde se realizan as verificacións finais. Chamo-me Iván González Abeleira, o meu posto aquí na Peña Autocross Arteixo é jefe de comisarios técnicos. Iso quere decir que estou a cargo de todo o grupo de xente que mira tanto a seguridade dos vehículos como que os vehículos estén en reglamentación. O noso traballo empeza despois das verificacións administrativas. O primeiro que se mire sería os cortacorriente dos coches, cortan a corriente en caso de accidente, as luces, faldillas para que non tiren pedras contra os que vañen de atrás, arneses, baqués que non estean en bo estado, en vigor, extincións, iso é unha parte importante. Motor, que estea todo en regla, así por arriba, un vistazo rápido. Todo o que é o uniforme do piloto, que estea en vigor, e máis que estea sen rachaduras e en bo estado.
Llega el momento y hay una foto. Un coche puede estar hacia atrás. Máis de 15.000 metros cuadrados destinados a boxe, listos para acoller a un máximo de 160 participantes cos seus equipos de asistencia, fan do circuito José Ramón Losada un lugar óptimo para os pilotos. Son Sergio Iglesias Mato, nos últimos anos ser o jefe de boxes. Pois contamos con uns 14.000 metros dende a última ampliación que se fixo. Puxonse sobre uns 134-136 boxes. A maioría deles teñen 6,5 metros de ancho por 7,5 de fondo. Pero xa se ten dado que temos acollido exactamente na mesma superficie 148 pilotos. Un par de días soen facer falta para deixar aquilo preparado. Pois na verificación facilítanlles unha tarxeta de acceso a boxes na que ven escrito a matrícula do vehículo co que poden acceder. Hai algún equipo que, aínda sabendo as dificultades de espacio que hai, veñen con montaxe que sobrepasa moitísimo a medida que lles ofrecemos a cada un. Ao final, por sorte tamén, acabase solucionando. A parte dos baños e duchas, hai 6 cuadros de luz, unha ambulancia, e o camión dos bombeiros a unha zona dedicada a barbacoas. Cando relacións con concursantes necesita localizar a calquera piloto por calquera motivo, o máis mirar o plano e encontrao enseguida, porque cando os boxes están cheos con 120 ou 130 pilotos, todo na memoria, onde se encontran todos é un pouco complicado. Conocémonos todos e digamos que nos levamos bastante ben e non hai ningún problema, non só haber ningún roce entre eles, nin problema con motivo de calquera cosa que pase na pista. E chega por fin o día da carreira. A primeira hora, antes de poñer en marcha os entrenos, Dirección de Carreira reúnese cos pilotos para comentar por última vez regulamento e particularidades da proba. Soy Ángel Longueira Carballo, director de carrera de la Peña Autocross Arteijo. El briefing, lo que sí les explicamos es desde que empieza la carrera, los pasos que se van a seguir, cómo van a ser las mangas clasificatorias, cómo va a ser el desarrollo de la prueba, hacer hincapié en esas 3 o 4 cosas nuevas que siempre surgen en cada campeonato y se remarca para que el piloto esté más al día. Este é un dos lugares claves durante o desenvolvemento da proba, porque aquí sitúase o director de carreira para visualizar todas as incidencias que teñen lugar. Mis funciones consisten en que todos los oficiales estén en sus puestos y que la carrera se lleve por unos horarios establecidos. Como no se pueden predecir los accidentes, ni las averías, ni lo que pasa, siempre procuramos agilizar el tema pues, para que no haya mucho retraso y llevar a buen puerto esta clase de carreras. Un director de carrera aquí en Arteijo tiene que estar muy bien rodeado de sus directores adjuntos, entonces la distancia que hay en el circuito la repartimos en 3 partes, entonces cada jefe de seguridad lleva su parte, son los que me informan de los problemas o de lo que pueda suceder y sí, lo único que un director de carrera tiene que estar muy pendiente es nada más del significado de la bandera que hay que sacar en cada momento. La manga por esta salida que hay aquí. Al ver que se accidenten coches y que no lleguemos a... Por milésimas de segundo teñense decidido podiums en moitas competicións, por eso a labor do equipo de cronometraxe é tan importante. Aínda que a súa composición varía lixeiramente entre un campeonato de España e un campeonato gallego, búscase sempre unha cronometraxe perfecta. David Cercay suelo hacer de secretario de carrera y controlar un poco, ayudar al cronometraje. Tenemos el campeonato gallego y tenemos el campeonato de España con 2 cronometrajes diferentes. El campeonato gallego lo suele realizar la Federación Gallega y nosotros colaboramos con ellos en el cronometraje, con las fotocélulas y con el cronometraje que traen ellos. El campeonato de España es un poco diferente, funciona con unos aparatos que se llaman transponders, que pasan una señal a los ordenadores y a los decoders de cronometraje y ya van saliendo los tiempos, las parrillas y las clasificaciones directamente. Después simplemente se publican en el tablón de anuncios, se van configurando las diferentes parrillas y nada más. Claro.
Facer así a dinámica unha carreira depende en gran parte da labor de preparrilla. Un equipo humano que se encarga de ter listas e ordenadas cada unha das series antes de pasar a parrilla. Con Felipe Lodeiro e todo en preparrillas, o que facemos é recibimos uns papeles que son os que nos din a orden que van salir os coches para preparalos para que despois en parrilla teñan máis fácil colocalos en salida. E tamén vigilamos un pouco que os pilotos estén xa co casco e cos guantes e todo o que teñan que levar, que xa saian listos para a parrilla. E revisamos os extintores, que non leven a anilla, porque eso é moi importante para a seguridade deles mismos e dos colaboradores que temos no circuito. Cando os pilotos chegan á parrilla de saída, a tensión é máxima. Quedan poucos segundos para comenzar e saben que a saída pode determinar o destino final da carreira. Son Daniel Castro, estou na parrilla de salida. Necesitamos que seamos 3 ou 4 para controlar en cada posición, tanto colocar os coches como controlar que ningún se adelante. Comprobamos luces traseras, luz de polvo, comprobamos que leven a anilla de seguridade do extintor quitada, guantes, casco, arneses apretados, ainda que se comproba en unha preparrilla, é bo que volvamos a comprobar. O aviso por parte de carreira que quedan alrededor de 30 segundos, sona a sirena, vai a salir correndo hacia atrás con unha bandeira verde, comprobando que ningún piloto teña ningún problema. Damos un aviso de 5 segundos a conta atrás do semáforo. Ainda que vayan aí apretados nos arneses, pois ves a súa respiración e ves, xa non na mesma salida, pero ves, antes xa ves que están nerviosos, están en tensión. Realmente ves os coches a 2 metros e ver unha salida de, non sei, 15 coches que salen todos diante de ti a todo o que poden é impresionante, verdad? O piloto que sea capaz de controlar esa emoción na salida, que a salida é un momento crucial, pois seguramente será o que poida tomar algún punto de ventaxa nese sentido. Durante unha carreira na que se exixe o máximo de pilotos e maquinaria, é moi difícil que non se rexistren incidencias. Ante a experiencia acumulada, a Peña Autocross Arteixo dispón dun protocolo de intervención moi exixente no vehículo accidentado e asistencia sanitaria. O meu nome é Jesús Manuel Casas Vázquez, son o responsable de seguridade do circuito, como ter que sacar as grúas á pista. En caso dun golpe sencillo, espero a torre de comisarios e lo ordéname en que momento podo sacalo á pista. Daquela ordeno un primeiro coche de tiro, ou se o golpe é moi grande, pois sacamos unha plataforma. Os comisarios saltan á pista tamén, cos seus guantes, acompañados sempre con uns extintores. Intentamos cargar o coche o máis rápido posible e sempre fora do peligro para a xente, deixando o coche en bosas. Temos 10 postos de bandeiras, en cada torre hai 2 ou 3 comisarios por torre. Desde a torre de comisarios, ele é o que ordena a cada puesto que bandeira teña que sacar nese momento. No momento que cae o golpe, salta xa con unha bandeira amarilla moi agitada para señalizar o golpe, para que os outros coches non teñan o problema. Se é moi seguido, pois sacan 2 bandeiras máis seguidas, agitadas, ponse a bandeira fija xa está o obstáculo, xa está moi señalizado. A continuación, outra volta máis, se decide o director de carreira ou o comisario que está na torre sacar a bandeira ou continuar con ela. Utilizamos a bandeira roxa sempre cando se o director de carreira nos ordena que hai un golpe que é moi necesario. Onde está ese coche non hai un paso para poder pasar os outros e automáticamente a bandeira roxa para esa carreira e volvese a realizar a prueba outra vez. O nome é Javier Amado e a miña función son comisario de pista. Desde que foi o tema do accidente do ano pasado, que foi un incidente
un pouquiño grave, pois a Peña Autocross Arteixo decidiu tomar medidas sobre eso. Toda a xente que está en pista ahora mismo ten roupa inífuga, guantes inífugos, botas, calzado de seguridade, pantalla protectora para a cara. Cando hai un incidente, un comisario de pista acércase ao coche, verifica o coche como está, se tira algún líquido ou algo que poida relevar algún peligro. En caso de que leve algún peligro, pois entraría o equipo todo de protección civil. Eles deciden como gestionan ese tipo de accidente. Un dos puntos claves da organización son as 10 torres de seguridade instaladas no trazado e o equipo de comisarios de pista que as ocupan. Me llamo Diego Teijeira Esparza, soy comisario de pista en el Autocross Arteixo. Las 10 torres que estamos en el autocross solemos estar comunicados en todo momento con el director de carrera, solemos estar en torno a 2-3 personas por torre. Nuestras funciones son avisar al director de carrera en cualquier circunstancia que pase en la pista, informar a los pilotos a través de un código de banderas que utilizamos normalmente la amarilla, la roja y en algunos casos también la azules cuando se dobla algún piloto, y otra función es socorrer al piloto en el momento que haya un accidente. Durante las primeras vueltas es donde los comisarios de pista tenemos que estar muy atentos, ya que van todo el conjunto de coches en pelotón. En el autocross sí que se choca algo, pero tampoco es coches de choque. Temos unha formación a través da Peña Autocross Arteixo. Tuvemos as nosas horas estudiando para sacar o carné, a licencia española, a licencia galega. Sempre hai modificación, sempre o reglamento cambia, tens que estar constantemente aprendendo cousas. Con ganas de que lleguen a mi torre. Con ganas de verlos pasar por delante mía a lo que dan los coches, y es una tensión pero al mismo tiempo estás disfrutando, es una emoción, son mezcla de sensaciones. Desde esta oficina desenvolven o seu traballo os comisarios deportivos, responsables últimos de xulgar cada incidencia que transcurre durante a proba. Eu sou Javier Iglesias, dentro do organigrama da Peña Autocross Arteixo desempeña a función de comisario deportivo. Comisario deportivo somos 3 en todas as carreiras e son o órgano final de decisión ante calquer problema que poida xurdir durante a proba. En principio hai funcións que as asumo como director de carreira e todo o que este do director de carreira en canto a decisións paso ao colegio de comisarios deportivos. Entre estas 3 personas tomamos as decisións sobre que facer en calquera circunstancia. Tamén formamos parte da Comisión de Seguridade da proba, na que están integrados todos o resto de compañeiros. Coordinamos que todo este previsto, que todo este preparado, que este todo en orden. Durante a proba, basicamente temos 2 funcións visibles, que por unha parte a de confirmar as clasificacións, por outra parte é o tema de penalizacións e de resolver os incidentes que poida haber en pista entre pilotos e todo este tipo de cosas. Tamén depende de nós calquer variación que poida haber no ritmo da carreira, variacións de horarios, de categorías que poidan suspenderse ou calquer tipo de decisión desta que se salga, digamos que da rutina da carreira. Parece ser que serán aquel 3 comisarios deportivos. Durante toda a carreira son moitas as incidencias que é necesario comentar cos participantes. Existen membros da organización dedicados á comunicación entre comisarios deportivos e pilotos. Son José Manuel Castro Calvete, son relacións cos concursantes. A miña misión é facer de correo entre os comisarios deportivos e os pilotos. Teño que notificarlle todas as sancións e cando teñen calquer problema, calquer duda, tamén recurren a nós, somos intermediarios entre a dirección de carreira e o piloto. Cando teñen un golpe, un incidente na pista, hai que ir comunicarlles que teñen que vir a comisarios deportivos cal é a sanción que les corresponde. Eles salen quentes da carreira, cos nervios a flor de piel. En primer momento tens que calmalos e vir charlando con eles hasta as oficinas. En Arteixo, un dos puntos máis destacados é o bo estado do firme, que permiten asegurar tanto seguridade e velocidade para o piloto como comodidade e espectáculo para o público. Isto ten unha preparación previa, pero de moitos días en secretaría. Do momento é hora que se fan os horarios, temos que marcar que límites para reparar o circuito temos. En función do tempo que me permitan
teño que traer máis maquinaria ou menos maquinaria. Organizar todo, tractores, pisóns, motoniveladoras, coa pala mixta diante para apurar máis. O sea, é un proceso bastante fácil despois de moitísimos anos, pero bastante complicado se tuveras que empezar de cero. Tan pronto como acaba a carreira, entran as máquinas á pista, o circuito quede reparado como se volveras a empezar a carreira outra vez. Son moitas as entidades que prestan apoio á Peña Autocross Arteixo. Cuidar e fomentar estas relacións é fundamental para asegurar a continuidade do espectáculo. Entenden de autocross, saben o que facemos no autocross, involúcranse co autocross. Eles mesmos crean autocross. Hai que a hostelería aquí, que as empresas colaboradoras, é unha cousa especial. Por iso é fácil traballar en Arteixo. O que vende o autocross é o que leva a xente na retina, é un bo espectáculo, seguro e constante. A adrenalina sempre está aí. Que sigan creendo en nós, porque aí estamos. Eles saben que vamos a defender o que nos aportan, iso vai a exportarse. A palabra peña é especial, é especial. Sempre se busca amistad, motivación, a pesar de que haya as súas cousas e tal, pero por iso a palabra peña é moi importante, é moi daqui, sabes? É máis que unha pasión porque foi medrando, cada un foi aportando melloras no seu apartado. O noso é traballo, mimo e seriedade. Iso é o noso. E depois, unión. Desafíos, a mellorar e mellorar. Se é un bo espectáculo, e se é unha boa seguridade. Que sigan falando como hasta ahora de nós, e que trasladen todo isto a donde o público queira, para saber que existimos e que traballamos ben e somos serios e competitivos. Os participantes están listos, a organización disposta. Comeza entón unha coreografía na que os coches marcan o ritmo e a organización vais adaptando a través de comunicación interna, experiencia e intuición. A máis mala cousa que salir o trator e que regara as zonas exteriores de algunhas curvas. Pois vai regar a trazada, pero por fora quedache seco. Lleva el grifo moi abierto. Hacerlo hacen bien, pero no son rejadeiras. Completa la parrilla. Sí, está completa. Adri, está libre, Ángel. José, ¿estás listo? Cuando quieras. Megafonía, último aviso, semifinal beca en cross, prepajilla de salida. Vuelta. Ahí estamos, a ver quién llega. Vamos a ver porque son 8 as voltas que teñen que dar o circuito. Y vamos a ver cómo se desenvolve esta finalísima, esta primera final. Torre 3, pero aviso el número 19 en Torre 3. Número 17 sale por Torre 10. Sí, seguides ca bandeira, que lle fagan señas a alguén atrasado, A vos es el número 4. Oye, el coche volcado está echando líquido fuera, Tenemos que venga protección civil, tiene gasolina. 4. Vientos con bandera azul al 4. Jesús, plataforma Torre 5. Copias, José Manuel. Sí, te recibo. Que vengan aquí el número 1 y el 20, creo que era. Espera, te lo digo ahora. Bueno, 21. 1, 2, aquí un pequeño toque. El disco lo adelantó ahí.
contaré porque pensei que darles en sitio para tocar. Todos os cuidados da Peña Autocross Arteixo van dirixidos a pilotos e público. Máis de 25.000 persoas pasan polo circuito ao longo dun ano de competición. E a súa satisfacción con escoitar o ruxir dos motores é unha das nosas principais motivacións. Todo necesario para que en Arteixo o autocross sexa un auténtico espectáculo e seguir merecendo o título de Catedral do Autocross. Por esa segunda, terceira, cuarta posición. Porque de aquí non se vai para ningún lado máis. Este é a gran final e de aquí saen os vencedores.